Ola, son José Rey, delegado do Estradense. Debo levar 14 anos neste club. Decidimos porque, bueno, naquel momento a cousa non estaba avanzado ben. Eu era o delegado dos juveniles e Tinto, pois, confiou en min para que ya botaron a man e axudara aquí no Estradense. Eles confiaron un pouco en min e pouco máis. Sentir un orgullo moi especial porque, bueno, é o equipo do pueblo e sempre nos gusta que o equipo vaya ben, que o equipo funcione, que non haxa grandes problemas dentro do vestuario, fora do vestuario, que, bueno, que vamos ver, e sobre todo un orgullo moi grande por xente, polo Estradense, polo equipo do pueblo. Xosé Rei bota, bueno, por bota bastantes horas, pois poñámosle unha media de seguramente 4 horas diarias durante 7 días á semana. Roupa que lavar, roupa que preparar, para que os rapaces cando cheguen teñan todo o máis acomodado posible. Pois aquí vimos todos os días, temos ya a roupa preparada aos xogadores, temos a lavadora e secadora, prepararse todo aquí. Eso, lavarlla, encartarlla, que é o que leva o seu tempo. Eles chegan, teñen a súa roupa no seu sitio, na estantería colocada, collen a súa roupa e logo, pois, ao terminar o entreno, pois, seguimos na función. Para min é difícil explicarlo porque realmente somos un equipo de pueblo, digamos así, pero eu creo que a maior virtud que temos no Estradense é as familias que se chegan a crear cada temporada, no vestuario, fora do vestuario, co presidente, con toda a xente que está sempre alrededor dos xogadores e sempre apoiándose e sempre intentando que teñan o máis cómodo posibles. Pouco a pouco vanse facendo desta familia que é o Estradense. Bueno, a historia é un equipo fundado no 1925, un equipo que levamos 100 anos de historia, que non é fácil. Bueno, isto que como xa dixen máis unha vez, levamos aquí uns 14 anos, desde empezamos en preferente, como se decir, con un equipo totalmente, prácticamente da estrada, na man de Regueiro, de Secho, de Tinto e destos todos, hasta o día de hoxe. Xogamos, orgulloso de xogar 2 promocións, un ascenso á terceira división, importantísimo. Nestes 2 últimos anos, 2 promocións á segunda ref. A verdade que é non sei o que é, un logro, un orgullo seguir estando aquí de momento. Bueno, hubo moitos bons xogadores. Evidentemente, Javicho foi un gran xogador, Manuti, como capitán, Vicente, actualmente Caraván, Brais Vidal, Porrúa, Ángel, non sei, son moitos xogadores que pasaron por aquí en distintas etapas. Grandes capitáns como Manuti no seu momento, Javicho no seu momento, sempre foron capitáns que sempre lucharon por ter o vestuario unido, que non houbera problemas, se algún problema houbera ou chegar a ver, sempre están aí para defender a todo o mundo e que isto, pois, que non que sea unha familia e tirar todos para diante, son todos xuntos. Bueno, pois aquí estamos no día a día de partido, sempre, pois, tendolle a máxima comodidade aos xogadores, a máxima comodidade posible, ca roupa colgada para que cheguen e teñan todo listo. O partido de hoxe, ao final, pois é un partido máis, onde intentaremos chegar á victoria, pero bueno, en principio un partido máis. Pois, sobre todo, cariño ao club, porque isto non se fai por cartos, non se fai por nada, pois se fai por cariño ao club, non teño outra maneira de explicarlo, porque se non fora polo cariño que lle tes aos colores e ao club, non farías estas cousas. Eu recordo cando empecé neste club estaba
un pouquiño mal, non digo a punto de desaparecer, pero casi, outros non van, e claro, está claro que esa xente xunto con Tinto, xunto con, non sei, con Adri, con Martín Vilar, con propio Manuti, Vicente, Coque, foron os que mantuveron un pouquiño este club en firme, perdendo dos seus dereitos seguramente, e luchando porque non desaparecera. Está claro que son a mayorande. Logo viñeron outros capitáns que siguen na mesma línea, o caso Caraván, o caso de moitos. Pois aquí pois, pouca cosa a facer, pois aquí facemos onde preparamos as follas de partido, tanto para os árbitros como para o equipo contrario, e xa digo, aquí non é onde non facemos outra cosa, a oficina do cuerpo técnico cando teñen reunións se queren facer ou o que sea, e eso onde preparamos o día de partido. Nótase que a xente do pueblo está co Estradense e que cada día somos máis na grada, cada día máis xente apoiando, xente con camisetas que nunca vira no Estradense, xente con bufandas, xente con bandeiras, xente... A verdad que é un orgullo e é unha alegría ver este campo cada domingo. Motívame, unha parte que me gusta moito o fútbol, eu nunca tuve a nadie que xogara no Estradense, nunca tuve a nadie tal, e para min é algo que me move, e sobre todo a calidad humana que teñen os xogadores, que cada ano te fan seguir, xunto cas directivas que hai, evidentemente, desde Secho, desde Toño. A verdad que como presidente son un 10 e sempre están aí para o que faga falta. Aquí é normalmente por onde entra o equipo contrario e os nosos futbolistas antes de partido para dirixirse ao vestuario. Estamos aquí, o señor Bozos ali para recibilos e eu aquí para explicarlle para onde teñen que ir. Ao final, Regueiro para min foi a alma mate do fútbol estradense, por dir así, porque el desde unha silla sentada ali no Regueiro, el controlaba todo, el axudaba a todo o mundo, el botou man deste equipo cando estaba pasando mal, evidentemente. Para min Regueiro é o máximo neste pueblo, foi o máximo neste pueblo e seguirá sendo durante moitos anos. Isto foi unha obra máis que se fixo para os xogadores, un pequeno gimnasio para recuperacións e temas de forza durante a semana e antes dos partidos, máis cómodos e que teñan as mellores armas para defendernos durante cada encontro. O equipo en sí está sentado hoxe en día en terceira red, ou eso nos parece, crecendo cada día a nivel futbolistas, a nivel técnicos, a nivel sempre crecendo, e o fútbol para mí esta terceira é moi igualada. Calquer equipo hoxe en día pode facer daño, ou ti pode facer daño a él, por moi grande ou moi pequeno que sea, pero o nivel desta terceira é moi exigente. Esta zona, esta sala, donde o entrenador e o cuerpo técnico preparan os vídeos e a sesión de cada partido. Normalmente suelen facer vídeos en os lunes e viernes. Despois temos o vestuario visitante. Bueno, é un vestuario con dúas salas para que se sintan cómodos tamén, salindo xusto ao lado o vestuario dos árbitros. Eu creo que o normal dos estradenses sería manterse en terceira sí ou sí por o pueblo e por todo. Logo de estar neste nivel, que sea unha exigencia de xogar cada ano playoff, cada ano, eso é moi difícil. A pretensión do equipo estradense ten que ser intentar manterse o máximo posible en terceira red e pelexar sempre hasta o final por non descender desta categoría. Bueno, pois, despois de todo isto, esperemos hoxe ter un bo resultado e logo non perder en Arteixo. Tanto a directiva de Secho como a directiva de Toño sempre apostaron por non estirar máis a manga
o a manta do que dá. Eles teñen o seu presupuesto, pero non crear deuda no Estradense, non tolear, digamos así, para seguir crecendo as vida. Es que esa cousa vai a mellor, o propio destino dirá a onde podemos chegar.